Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinga. O feito de pertencer ao grupo cultural Xente do Redor prodúceme moitas sensacións agradables todas elas. Por exemplo, dame a impresión de estar a facer algo útil para a cultura da nosa terra. Pero sobre todo é máis satisfactoria é a de poder coñecer e compartir con personaxes interesantes dos que aprendo cada día un pouco máis. Un deles é o noso compañeiro Pablo Cid, escritor e poeta que en cada número da nosa revista sorpréndenos ca súa maestría. Hoxe poñerei voz ao precioso exemplo de sensibilidade que nos regala no número 15, titulado Como explicarte. Gracias, Pablo. Como explicarte? O meu camiño estaba rematado e na oscuridade entrei á área movediza. Cando quixen saír, era demasiado tarde. Canto máis loitaba, máis afundía, ata que estaba cuberto, afundido e morrendo. Aí chegache ti rescatándome e reivindicándome, dándome non só a vida, senón tamén a luz, e levándome da man para saír da oscuridade na que me atopaba. Es un maravilloso ser de luz, cun gran corazón. Ao teu lado non podo volver atrás, vou seguir adiante. Non sei como decirche o que sinto, non sei como explicarche que cando estou contigo o tempo voa, que me sinto diferente, sacáchesme do túnel no que estaba, collíchesme e fixéchesme soñar con algo mellor. Día a día fai que os meus obxectivos aumenten e eu consigo tomar medidas e chegar a onde pensaba que nunca o faría. Fixeches que a miña infelicidade se transformase en felicidade, dando luz aos meus días. Desde que chegache a miña vida, todo se fixo máis doado, aínda que o destino quería xogarme unha mala pasada. Tamén me trouxo unha persoa especial, que día tras día se asentaba no meu corazón para quedarse e vivir nel, ocupando como a súa dona. Fixeches cargo conxuntamente dos meus problemas, levándome da man e axudándome a loupar unhas solucións. Fixéchesme medrar como persoa, recoñecer o meu valor e recuperar parte do que perdera, empoderándome de todos os xeitos, sen pedirme nada a cambio, só respeto mutuo. Es especial, sabes que tes o teu lugar na miña vida e sabes que ocupas o meu corazón. Sei que che mostro, pero abonda. Non sei que máis podo facer. Tampouco o sei, e o único que sei é que non quero que deixes a miña vida. Gracias, Pablo.